iso non vais impresionada. Pode descubrir América. Cando volva, serei bella. Ademais que te dicir que iso vai no Padre Colón. Bos días, Alteza. Hola, Gerberto. Ocurre algo, Elisa? Pareces nerviosa. A vosa nai princesa, desde esta mañá está moi extraña. Va todo o castelo de arriba para abaixo. Mala sorte. A pesar de que escoito de estar na porta, non entendo o que di. A raíña preocupada. Esta é a miña oportunidade. Se descubre o problema, poder ir resolver. E así, aproveito a ocasión para pedirlle a súa man. Parece boa idea. Vou a vixiar por se dos cobros algo máis. Coidado, escútanse pasos. Agochadevos. Vale, mamá. Non consigo comprender. Non me cabe na cabeza. Boas tardes, majestade. Boas tardes. Graciñas, moitas graciñas. Pois estaba aquí pensando. Pensando vos, eso non é digno dunha raíña. Pois os pedos de mayordomo, cochilleiro, primeiro, tasados, cocheiros, todo zapateiro. Pense que Moi ben, xa sei que non é o normal. Pero esta mañá apareceu un extraño cabaleiro con espada e sen sombreiro. estará de moda moderna. Xa está ben de interrumpir, que aquí mando eu. Saludou un cabaleiro e entregoume un pergamín. De extraños signos cubertos. Para que? Dixo pergamiño, parece xordo. Que un pergamiño? Un anaco de perfina que non sei para que serve. Que dixo o cabaleiro? Dixo que era unha mensaxe e que os signos falaban. Podemos vela? Sí, chamarei uns paxes. Paxes, paxes, a mensaxes, tal, majestade. Que necesitan? Que pergamiño máis difícil. Que fala de ti? Eu non escoito nada. Din que hai que ler para escoitalo. Que eles? Sabelo vos. O que teño que sabelo será un feitizo máxico. É verdade. Unha raíña non debe pensar, só ten que mandar. Pensar en manos dos autores. Calade, é o momento de facer algo, pois trátase de maxia. Chamado Beltrán! O mago. Entendes algo? A esta tola. Unha palabra. Dádeme agora mesmo os cromos. Chamado Beltrán! Despois por que se volver os cromos? Eu xa vine a favorito. Marcha na carnicería a comprar unha. Ben, este mismo. ¿Cómo? ¿Tan rápido? É verdade, tomamos así. Xusto detrás daquela árbol. Seguro que estaba a escoitar. Dicídeme cal é o problema. Ensinadelle a mensaxe. Despois se non devolver os cromos. Aguantad este extraño xeito. Ir xogar lonxe. E observade de un xeito. Pesa un pouco. É amarelo. Moi ben. Dades por progresado. Esforzades, pronto seredes como a min. Unha parella de mamos, pobrecillos. Non pode nada. Hei de facelo sortiver. Leredes o farelo pergamino. Moi ben, e con boa voz. Sigo. Paxes, sacado cociñeiro. Sempre nos está mandando. Cala, ou nos quitará os cromos. Boas tardes, majestade, a toda a compañía. Preparado que pidado mandrá. Quero que nestos lecheros se apelen algún cordeiro. Para el efecto de iso. Non, iso é para que a crema se doente. E Ana, un callo de Abismo forca Que cousas, e din que é un palo raro. Xa terminou. Non se oe nada. é culpa dos meus axudantes. Deronme un malestar. Sempre nos estamos dando a cura. Este infante non se me pode nada. Non vos vallades, subirei vos o soldo. Pois notas de Marchamos. Majestade, xa os avisei,
ya que podemos llamar a una conocida niña, a Cristina Magdalena, de una bruxa muy importante, cerrada o problema. Vayan, buscad a Magdalena. Dulces Jesús, somos visitadas, cumpliremos. Calades hay de correr. Sí, ya sé, como soy bruja, ya sabías que ella no es Tras algo. outra que estaba escoltada. Boas salvada raíña. Vexa o ben que vos Boas tardes, como estades? Nos ben, grazas, e a familia ben.